As peaxes da autoestrada do Atlántico van ser das que máis van subir de todo o Estado, exactamente un 4,68%. Acaba de confirmalo oficialmente o Ministerio de Transportes. Desde este xoves, circular entre Ferrol e Tui custarános 28,11 euros. José Tomé xa non é presidente da Deputación de Lugo. Formalizou hoxe a súa renuncia tralo escándalo das denuncias por acoso sexual nun pleno no que tamén foi reprobado. Tomé mantén a acta como deputado e continuará tamén á fronte da alcaldía de Monforte. Faltan pouco máis de 24 horas para as badaladas que nos farán entrar de cheo no 2026, pero son xa moitas as vilas nas que triunfan as celebracións das prebadaladas. Todo un ensaio de Noitevella no que non faltan os brindes con espumoso, nin tampouco, por suposto, as uvas. Comezamos, boas noites. Como a cada 30 de decembro, a Catedral de Santiago acolleu a cerimonia de traslación dos restos do apóstolo desde Terra Santa ata Compostela. Unha celebración solemne marcada pola tradición e pola música que contou co presidente do Parlamento como delegado rexio. Miguel Santalices pediu firmeza na defensa da democracia, o pensamento crítico e a solidariedade. Co impulso do botafumeiro e a translación simbólica do apóstolo desta escultura relicario de Santiago Peregrino do século XIV, chegou tamén un dos discursos políticos máis solemnes do ano. Nel, o presidente do Parlamento, en nome do rei, interpelou os cidadáns para que sexan firmes na defensa da democracia, o pensamento crítico e a solidariedade. Correspóndenos preservar esa convivencia democrática, a favorecer que especialmente os máis novos e máis vulnerables poidan superar as barreiras que lles impiden forxar a base dos seus proxectos de vida. Pediu unha sociedade xusta, sen guerras nen violencia machista e que mire pola natureza e o mundo rural cunha referencia á vaga de incendios deste 2025. Debemos extraer leccións desa situación extraordinaria que nos tocou vivir. Europa, vivenda e migración son lugares concretos de esperanza, respondeu o arcebispo. Francisco José Prieto aludiu a un tempo marcado polos conflictos e a incerteza en que será decisiva a conciencia dos cidadáns responsables. Que ninguna sociedade democrática puede sostenerse sin ciudadanos con convicciones profundas e sentido ético, pois o desenvolvemento non pode reducirse a un mero crecemento económico. A translación celébrase desde 1646 e representa a chegada do corpo do apóstolo a Galicia. Comezaba a media mañá co saúdo do delegado rexio ás autoridades civís e militares na Praza do Obradoiro. 20 días despois de que saísen á luz pública as denuncias de acoso sexual, José Tomé renuncia á presidencia da Deputación de Lugo. Iso sí, mantén a acta e afirma que é inocente. De momento, o PSOE non desvela quen será o candidato que o suceda á fronte da Deputación. Levaba 6 anos e medio presidindo a Deputación de Lugo, agora marcha por unha denuncia de acoso sexual que el nega. Son inocente. Segundo, a presunta denuncia é falsa. E terceiro, non pararei ata descubrir que é o que hai detrás. Detrás, cree el, hai unha manobra política. Obedece a cuestións políticas supraprovinciais, onde eu nin era o único nin era co especial obxectivo. Tomé deixa a mesa presidencial e senta agora cos que ata hai pouco eran os seus compañeiros de partido. Dende a dirección do PSDG actúase con contundencia, con axilidade e con rapidez. Un deputado do BNG asume provisionalmente a presidencia ata o pleno en que se nomee o sustituto. Ábrese un tempo novo, temos aí 14 días para tratar de volver traer a normalidade a esta institución. Polo momento, o PSOE non revela o seu candidato. Non hai contactos de momento. Nin tampouco abriu conversas co BNG, co que goberna na Deputación. O voto decisivo semella ser o de José Tomé. E isto é o que lle pedimos desde o BNG, que entregue a súa acta. E por iso o Bloque apoiou este martes unha moción do PP. Conseguiron así que a Deputación reprobase a José Tomé. O presidente Tomé quere seguir presidindo na sombra e o Partido Socialista parece que yo quere seguir permitindo. Mentres isto pasaba en Lugo, tamén había pleno no Concello Ourensán de Barbadás. Ali o seu alcalde foi denunciado no canal interno do PSOE por unha militante. Di que a intimidou e a coaccionou para ocultar o acoso sexual que sufría doutro concelleiro. O rexedor deuse de baixa do PSDG, pero négase a dimitir. Semella que é unha cuestión de revancha orgánica. De que partida está a xogar coa veciñanza de Barbadás o Partido Socialista?
5 concelleiras do PSOE abandonaron o goberno local en solidariedade coa denunciante. En breve tomará decisións sobre a presentación dunha denuncia xudicial, evidentemente. O alcalde vai seguir gobernando únicamente con outros 2 concelleiros. O informe que encargou o PSOE para estudar posibles irregularidades nas súas contas descarta financiamento ilegal, malia que recoñece algúns gastos improcedentes. Para o PP hai que agardar a que a Audiencia Nacional remate a súa investigación. Os populares, ademais, chamaron hoxe a Ábalos e Zapatero para que comparezan na comisión do caso Coldo. O PSOE tira da auditoría que encargaron a 2 catedráticos para insistir en que non hai indicios de irregularidades no seu financiamento. Desde luego el informe demuestra que A, no hay financiación irregular en el caso del PSOE, 2, que el Partido Socialista tiene acreditados todas sus cuentas. O informe si apunta a algúns gastos improcedentes liquidados a nome de Ábalos ou do seu equipo, como unha comida para 9 persoas no Nadal de 2019 ou menús infantís. Gastos excesivos considéranos cando superan os 60 euros por comensal e aparecen sobre todo en 2020, como algún menú por máis de 300 euros. Las personas que están ahora mismo en sede judicial tienen derecho a defenderse y tendrán que defenderse, pero el Partido Socialista ha actuado con contundencia. O PSOE tamén enviou a documentación cos pagos en efectivo á Audiencia Nacional, que mantén aberta unha investigación sobre as contas socialistas baixo segredo a petición de Ferraz. Dende o PP cuestionan a auditoría. Encargar un informe sobre financiación ilegal el PSOE al propio PSOE es prácticamente como encargar a Ábalos un informe sobre la abolición de la prostitución. E habilitaron o mes de xaneiro no Senado para seguir coa comisión de investigación do caso Coldo. Citan a Ábalos o xoves 8. Ábalos tiene 2 opciones: colaborar con la verdad o proteger a Sánchez. E engaden tamén a Zapatero na lista de comparecentes, aínda sen data prevista pola súa reunión co directivo de Plus Ultra, detido por suposto branqueo de capitais. Circular pola AP9 de Ferrol a Tui será €1,26 máis caro a partir do 1 de xaneiro de pasado mañá. O Ministerio de Transportes fixo oficial a actualización das peaxes e percorrer o completo a autopista do Atlántico, que saía este ano por €26,85, sobe un 4,68% e pasará a custar €28,11. Esa suba do 4,68% é a máis alta de todas as autopistas españolas, xunto con outras 2, a que une Alacante con Cartaxena e a AP46 en Málaga. E seguimos falando de transporte e de cartos, pero neste caso de boas novas para os usuarios do bus público autonómico, porque a Xunta vai manter en 2026 os descontos, Patricia. Sí, os usuarios do transporte público autonómico manterán coa entrada do ano novo a bonificación do 40% nos billetes. Isto aplicarase aos autobuses interurbanos e tamén ao transporte marítimo da Ría de Vigo e os trens da área de Ferrol. O Diario Oficial de Galicia publicou hoxe a orde que estende esta bonificación do 40% ata o 31 de xaneiro, pero esa orde xa prevé que estes descontos se manteñan durante todo o ano. Os descontos, estes axudas ao transporte, veñense aplicando dende setembro de 2022. O 20% está financiado polo Goberno da Xunta e outro 20% polo Goberno central. Grazas, Patricia. E de previsións para 2026 a datos cos que pechamos este 2025. Os prezos subiron este ano menos que o ano pasado. A inflación pecha no 2,7%, é unha décima menos que no 2024, cando o IPC acadara o 2,8%. A contención dos prezos debeuse fundamentalmente á baixada dos carburantes e a un menor aumento dos prezos dos eventos de ocio e de cultura. Malia estes datos, as familias españolas aforran cada vez menos. O aforro caeu o 12% no terceiro trimestre do ano, o que supón a menor taxa nos últimos 2 anos. E a partir deste xoves sobe a idade de xubilación. Os que queiran retirarse co 100% da pensión terán que ter polo menos 66 anos e 10 meses de idade, no caso de que teñan menos de 38 anos e 3 meses cotizados. As tractoradas de gandeiros e agricultores seguen no centro de Ourense. Nesta segunda xornada de protestas decidiron repartir patacas e carne entre a cidadanía. Andrea.
Si, fano para poñer en valor a calidade dos seus produtos. Por iso, hoxe repartiron aquí en Ourense uns 5.000 kilos de pataca da limia e tamén hamburguesas de raza autóctona. Entre as súas principais reivindicacións están os elevados custes de produción e tamén están en contra do acordo da Unión Europea con Mercosur, que elimina boa parte das barreiras comerciais co continente americano. Hoxe reuníronse con representantes da Consellería de Medio Rural que lles aseguraron que van trasladar as súas peticións a nivel estatal e tamén a nivel europeo, pero mentres tanto seguen aquí fronte á subdelegación do Goberno en Ourense cos seus tractores e a espera dun acordo que asegure o futuro do rural. Tens que sacrificar todo o teu rebaño. Habendo xa unha vacuna, pois danos un pouco de rabia. Entón expuxémoslle esa preocupación, dixeron que iban a facer todo o posible. Non están en contra do Mercosur, pero sí que están a favor de que se Mercosur entra aquí, que entre cas mesmas condicións que temos nós. Unha empresa viguesa, Delta, fabrica compoñentes que permiten voar avións de todo o mundo. Alfonso Rueda visitou esta mañá as súas instalacións e comprometeu o apoio da Xunta ao sector aeroespacial. Desta fábrica de Nigrán saen os compoñentes de moitos avións, sobre todo para as SAS e o tren de aterraxe. A factoría exporta o 90% do que fabrica, pero seguirá sendo 100% galega. Delta Vigo va a seguir siendo una empresa 100% gallega. Precisamente todo este crecimiento que estamos teniendo, este crecimiento orgánico va en esa línea, va en la línea de poder mantener, si vale el palabra, la galleguidad de Delta. Alfonso Rueda agradeceulle á empresa o seu compromiso con Galicia e asegurou que a Xunta vai seguir apoiando o sector aeroespacial. Aquí en Galicia, para las empresas gallegas, 200 millones de la Xunta para movilizar como mínimo 5 veces más, con tecnología fabricada aquí y vendida en todo el mundo. Y que se sepa que las cosas que se hacen aquí son igual de buenas como mínimo y en muchísimos casos mejores que las que fabrican en otros sitios que llevaban muchos años dándonos lecciones de cómo se hacen las cosas. Delta Vigo vai triplicar a súa capacidade de produción en 2 anos. Xa é efectiva a remuda no organigrama da Consellería do Medio Rural. Hoxe tomaron posesión os novos cargos á fronte da Secretaría Xeral Técnica, a Dirección de Defensa do Monte e na de Planificación e Ordenación Forestal. A conselleira María José Gómez agradeceu a dedicación e profesionalidade dos cargos saíntes. As autoridades de Nova Zelandia suspenden a busca do mariñeiro de Bueu que desapareceu na fin de semana. Retiraron o avión das Forzas Armadas que rastrexaba a zona do Pacífico onde se lle perdeu a pista a Juan Carlos Broullón, de 42 anos e xefe de máquinas do Viking Bay. Vírono por última vez ás 6 da mañá do sábado e botaron en falta cando non se presentou á quenda de garda. Sospeitan que puido caer pola borda. O propio palangreiro participou na busca e tamén foi retirado do operativo. Robo de película, o cometido de madrugada por 5 encapuchados en Badaxoz. Entraron no camión dos agasallos que serve de escaparate dos premios de luxo dunha rifa que se celebra cada ano en Reis. Non levaron ningún dos valiosos premios, pero sí sacaron a pulso unha caixa forte duns 300 kilos de peso. O botín é de 66.000 euros. 5 encapuchados con luvas de madrugada rouban unha caixa forte que pesa máis de 300 kilos. Roubana do chamado camión dos agasallos, que é un vehículo que está nun área de servicio da Autovía da Prata en Badaxoz e que garda e serve de escaparate para mostrar os premios dun sorteo con agasallos de luxo. A cesta son, en realidade, premios por valor de máis de 300.000 euros. Inclúe un Ferrari, 59.000 euros en ouro, motos de alta cilindrada, quads, viaxes a París ou Nova York, tamén bicicletas. En menos de 2 minutos e medio meteron a caixa forte que estaba ancorada no piso do vehículo, no maletero do coche que era tamén roubado. A caixa forte apareceu, reventada. Os ladróns deixaron a uns 20 kilómetros de onde a roubaron. Dentro aínda están as papeletas do sorteo dos valiosos premios. Levaron os cartos, uns 66.000 euros. Que pasa agora co sorteo? En principio segue adiante, os premios non os roubaron. As papeletas que estaban na caixa forte quedaron anuladas, eran as que estaban sen vender. O organizador da rifa di que fará o concurso co resto dos números. A Garda Civil analiza con detalle as cámaras de seguridade da zona para dar cos asaltantes que, polo que parece, poderían formar parte dunha banda habitual de ladróns da comarca.
E falando de problemas con sorteos, sucédense as mostras de solidariedade ca Comisión de Festas de Villamanín tras vender participacións de máis do número premiado co gordo no sorteo de Nadal. Unha delas é a da Comisión de Festas de Carnota, que puxo en marcha unha recadación de fondos para axudar a restaurar a convivencia dos veciños agraciados. Isto pasa ya calquera, que é moi difícil gestionar todo, É a tesoureira da Comisión de Festas de San Mamede de Carnota e ela sabe mellor que a ninguén dos desvelos de manexar cartos alleos. Hai que estar moito encima dos cartos, da contabilidade, de todo. E os nenos... Ela e os seus compañeiros están afeitos a facer de todo para recadar cartos para as súas festas parroquiais. Tamén a vender participacións da Lotería de Nadal e saben o difícil que é que cadren as contas. Nos, no noso caso, tiñamos algúns décimos de máis sempre. Pero, bueno, se te quedas con décimos de máis, tamén a recaudación pode ser menor. Entonces, intentar axustalo, pois, é difícil e estas cousas poden pasar. Esta empatía é froito do traballo duro e desinteresado que fan as comisións de festas. Esta de Carnota acaba de emprender unha campaña de solidariedade cos rapaces leoneses. Primeiro, para que sepan que non están solos, o sea, que todas as asociacións os comprendemos, os acompañamos. E segundo, para recadar cartos que poidan axudar a resolver o problema e evitar que se rompa a convivencia en Villamanín. Agora toca buscar a mellor fórmula para canalizar esas doazóns. Que sepan que non están solos, que teñen aquí que en Galicia somos especialistas en festas e en apoiarnos uns aos outros. E, bueno, tamén no escudo do noso concello pon que somos un concello moi humanitario e queremos que se vexa. Un veciño de Cuntis construíu unha réplica da Torre Eiffel de París de 17 metros. Tena no xardín da casa e unha das sensacións deste Nadal. Agora, que o saiban, está en venda. A ilusión do Nadal parece non ter límites e así fainolo sentir coa súa Torre Eiffel de 17 metros e medio construída en madeira, iluminada con 50 focos como se quixese trascender o mundo. Nos aquí levábamos 6 anos decorando todo con luces. Pero a torre foi o desencadenante, vamos, viña xente de Vigo, a xente de Ribeira, despois de aquí dos alrededores de Valga, Caldas, Moraña, Campo Lameiro. Agora queres vendela antes de rematala, non? Home, prefería rematala, pero sí, puxena en Wallapop. En Wallapop, por canto prezo? 30.000 euros. En 30.000 euros. A obra rematará cando chegue a medir 21 metros e aínda que quixera que quedase en Cuntis, xa a puxo a venda por 30.000 euros e disposto a ir ata onde haxa que montala. Deixo a cancela aberta porque quero que vexan por debaixo. Deixas entrar na casa? Sí, porque por debaixo as fotos que podes facer é moi bonita. Mentres tanto, Javier desfruta con orgullo de poder pasar por debaixo da Torre Eiffel para entrar e sair da casa e convídanos ao seu fogar de Nadal ilimitado. Seguimos percorrendo as nosas vilas que están especialmente fermosas estas datas. Hoxe visitamos Ribadavia, onde o listón estaba moi alto despois de gañar o ano pasado o concurso de iluminación de Nadal de Ferrero Rocher. Pero na vila non se conforman, Iván. Ribadavia volvese tinguir de dourado un ano máis. Amplíase esa iluminación gañadora que agora chega a máis rúas, con especial atención a espazos como o Castelo dos Sarmiento. O corazón da decoración atopámoslo aquí na Praza Maior, cunha árbore de 12 metros de alto e tamén unha bola xigante dourada para estenderse desde aquí ao resto de rúas da vila. Son preto d'1 millón de luces cos que Ribadavia agarda acoller de novo aos milleiros de visitantes que o pasado Nadal se achegaron ata a capital do Ribeiro. Moitos din que o Nadal comeza cada ano antes porque as luces e o turrón chegan cada vez máis cedo. Con Inovo pasa algo parecido. No Porriño xa celebraron a entrada de 2026. Nerviosos e ilusionados, sabían que tocaba recibir o ano novo. Vas a celebrar o prefin de ano. Hacer as campanadas. Contaremos hasta 12 campanadas. ¿Con lambetadas? Sí. Sí. En vez de las uvas vamos a tomar gominolas. Cada vez que suene comer una. Hoy mismo tendríamos que estar en casa de mi abuela cogiendo los mariscos para fin de año.
Pero non foi así. Tocaban doces badaladas cos amigos e coa familia na rúa. Con esta felicidade recibiron o novo ano. Están con todos os seus amigos, acompañados, entón o pasan genial tamén. É un momento que eles empezan a vivir desde pequenos. Porque estamos con nuestras familias y con nuestros amigos. Ya por la noche ya estamos en casa, ya para mí las badaladas más importantes son con ellas. O mellor da festa, os desexos destes pequechos para 2026. Que seamos todos buenos con la gente y ser buenos amigos con todos. Que sea un año muy divertido. Que mi hermano hable bien. Que no hubiera guerras, que pase tiempo con mis amigos, que Donald Trump declare la paz. Diversión, saúde e solidariedade. Escoitando os cativos do Porriño, hai esperanza para o 2026. E para os que perderon o turno de mañá, que non se preocupen porque esta tarde e tamén pola noite hai badaladas, pre-badaladas, con uvas e con, sobre todo, moita troula, Susana. Sí, por exemplo, na Alameda de Bouzas, aquí en Vigo, acolleu unha sesión de tardeo amenizada con música en directo e con moito ambiente, e que cada vez son máis os que buscan celebrar antes das 12 da noite do día 31. Así poden tomar as uvas en distintos momentos e con distintas persoas. Só este martes, na Ría de Vigo, hai máis de media dúcia de festas pre-fin de ano, dende o Porriño a Redondela, Gondomar ou Valadares. Xuntarse cos amigos, brindar polo ano que entra ou despedir o que marcha. Calquera excusa é boa para festexar. Todo lo que sea fiesta, siempre bien recibido. Nos facemos máis maiores e nos gusta máis o tardeo que de noite. Todo que sea festa neste tempo, mellor. Disparanse as festas pre-fin de ano, ata media dúcia nun mesmo día, como esta de Bouzas en Vigo. Mellor celebralo hoxe, que mañán, que es un día que estás cos preparativos da cena e todo, e podes estar cos amigos. Moitas veces son encontros máis interxeracionais que as festas de Noitevella. Mañana trabajamos o estelero y trabajamos todo el día, es día de facturar y tomamos las uvas detrás de la barra y hoy las tomamos aquí. Organizan as asociacións, parroquias, concellos ou centros comerciais. Cada vez se lleva más y cada vez ese tardeo empieza antes también. Nosotros encantados. E semella que mali ampla oferta hai ganas de festa para enchelas todas. E máis aló da festa, a Noitevella trae tamén para moitos unha serie de rituais que se repiten buscando a sorte. Aínda que haxa quen esquive as supersticións, hoxe en día podemos comprobar que mesmo van chegando algunhas novas. Que será preferible dicir? Que acabes ben o ano ou que empeces ben o ano? Eu digo que feliz ano novo directamente. Entre o pragmatismo e a superstición. Miña nai é o da roupa interior vermella, eso sí, pero non, a verdade é que eu non. No, que eu estou namorado todo ano, ainda que vista de negro. O das badaladas é momento case obrigadamente evocador, pero cada badalada é evocadora á súa maneira. É nin como as uvas, así que... Eu penso desexos coas uvas. Sí, 12 desexos. Na última. E hoxe hai que sumar as novas supersticións de redes sociais. Bueno, tomar las uvas debajo de la mesa. Ah, dicen sí, que da suerte. Eso sí. Yo lo hago también. Para topar mozo. Dicen que da suerte. Tomar, sí, pedir un amorosamente. Él lo intentó, bueno, yo sé. Entre a superstición e a lógica pura. Se acaba o ano chovendo, empeza chovendo. Así que, se acabas ben o ano, empezalo ben. E cada un ca súa propia fe no tempo. Con supersticións ou sen elas, achégase 2026, pero non o celebramos ao mesmo tempo en todo o planeta. A parte máis interesante do globo, polo rebumbio de horarios que hai, é esta área do Pacífico. Ali hai 3 casos ben curiosos: Kiribati, Hawái e as Illas Diómedes. Kiribati é o primeiro país habitado en entrar no novo ano. Ás 10 da mañá das nosas, ás 10 da mañá das nosas, en España, en Galicia, xa estarán no ano 2026. O último lugar poboado en recibir o ano será Hawái, nos Estados Unidos. Ali estarán de festa cando aquí sexan xa ás 11 da mañá do 1 de xaneiro. E o lugar máis curioso do mundo son as Illas Diómedes. Están entre Siberia e Alaska. Unha pertence a Rusia e outra aos Estados Unidos. Entre las hai só 4 kilómetros, pero celebran a chegada do ano con 21 horas de diferencia. E despois estamos os galegos e os nosos veciños portugueses.
mentres na raia cruzar unha ponte pode significar viaxar no tempo e celebrar dúas veces a chegada do ano. Pasa en Tui e Valença, pero tamén na Guarda ou en Verín. A cousa é celebrar. Feliz noite, vémonos mañá.